Pois, sim. Eu tenho calculado para menos de 40 minutos, pero sempre se prolonga un pouco máis. Cando empece coa exhortación sobre o estado de ánimo, máis ou menos. E gracias. Bueno, asumo, fago propia a intervención do portavoz do BNG, con seu permiso, claro. Coa venida da presidencia, señorías. Señor Núñez, cada vez que vostede, como esta mañán, anuncia un plan, as boas xentes corren a acobillarse en refuxios antiaéreos. Cantas vítimas máis serán precisas, cantas vítimas máis das agresivas políticas antisociais que os seus amos dictan e vostedes executan? Cantas máis cumprirán para que vostedes entren en razón e rectifiquen? Cantas vítimas, inclusive mortais, tanto as evidentes, as que aparecen cifradas como as non evidentes, que fican na sombra até que analistas serios e sensíveis revelan que son tamén vítimas das súas políticas austericidas, dos salvaxes recortes nos servicios públicos que atenden as necesidades dos cidadáns do común en sanidade, asistencia aos vellos, discapacitados e demais seres dependentes, de protección ás mulleres acosadas por energúmenos machistas e así seguido. Cando se fala do emprego que enxendra unha actividade laboral, loita se computar os empregos directos, cifrados con esa actitude, e máis os indirectos calculados só por estimación. Máis é frecuente que a magnitude dos indirectos sexa meirán de que dos directos, pois nisto, das vítimas das súas antisociais políticas ultraliberais, acontece algo análogo, só que en termos case que porno de traxedia social e humá. Vítimas mortais evidentes dunha irresponsable administración ferroviaria, como as da catástrofe de Angrois sobre o ano pasado, ou dunha xenófoba e aterracista política Unión Europea, como a recentísima traxedia dos frustrados inmigrantes africanos en Lampedusa. No actual estado de cousas, compre que haxa cadáveres a esgalla sobre a mesa, horrorosa expresión, para que se cuestionen determinadas actuacións do poder. E só actuacións, nunca as directrices políticas ou os compromisos podres que determinan esas actuacións. Bótanse vostedes a choromicar con vaguas de crocodilo, actúan como pranteiras alugadas e morro conto. Por iso rexeitaron a nosa iniciativa conxunta co BNG para que o Parlamento constituíse unha comisión que participase na necesaria investigación extrajudicial da traxedia de Angrois. E por iso tamén a Unión Europea non vai modificar a súa antihumanitaria política en materia de inmigración. Pero logo están ademais as vítimas opacas, que só as plataformas de autodefensa cidadán e máis os profesionais honestos e valerosos dos servizos mutilados por vostedes ousan revelar. Colectivos de psiquiatras que avisan do medre das cifras de suicidios e advirten que non se deben a que a xente se idea por se tirar a vida en masa, senón porque cada vez hai máis cidadáns en condicións límite de existencia. Cidadáns que se movilizan para impedir desafiuzamentos de xente ao borde da miseria cando a vítima se autoinmola, berran que non é un suicidio, é un asesinato. Médicos que advirten do ascenso da mortalidade dos vellos que non se medican por mor do repago dos fármacos ou porque as súas familias xa non poden pagar esa estancia en residencias axeitadas. Cardiólogos que denuncian o aumento de mortes por recortes nos servizos, deterioro e alongamento dos traslados en urxencia, que ás veces convírtense nun viacrucis profano, especialmente no medio rural galego. Médicos e sanitarios que califican de homicida a decisión de que os pacientes de enfermedades crónicas ou graves, dende o cancro até o sida, teñan que pagar polo tratamento extrahospitalario e polos remedios. Ou até unha deputada madrileña do Partido Popular que sobreviviu a catástrofe de Angrois e apostrofou como terroristas aos presidentes de Renfe e de Adif, non Antón Santos. Non sei se tamén minten os seus cando se saen da partitura oficial. É que vostedes non sinten arrepíos perante estes dramas, nen tan sequer un lene arreguizo no seu corpo. Ou é que teiman en negar as evidencias ou en descalificar como mentiráns antidemócratas aos cidadáns e profesionais que se arriscan a denunciar a situación? ¿Carecen vostedes de sensibilidade? ¿Son vostedes de pau? Pois a nos conmóvenos o padecemento das xentes que lles confiaron a vostedes e aquí no Goberno Central do Estado a misión de garantir os seus dereitos e liberdades, defender os intereses da maioría social, preservar o seu benestar, respeitar a súa dignidade como seres humanos e cidadáns libres.
Velaí están as vítimas non mortais dos crimes sociais que consuman as súas reaccionarias políticas antidemocráticas no máis xenuíno sentido da palabra, pois que son políticas que disparan contra o povo no que debe residir a soberanía en toda a democracia. A nos conmóvenos e alporízanos a situación das xentes do común que lles deron o seu voto e máis das que non lle lo deron para que gobernasen para eles e tópanse con que vostedes fan todo o contrario, ao servizo de plutócratas, especuladores, corruptores corruptos, ese enxamio de meigas chuchonas realmente existentes que dictan as criminais políticas que vostedes executan sin escrúpulo ningún. Nen sequer ten vostede, señor Núñez, escrúpulos para proclamar que Galicia cumple. Sí, claro, cumple cos estafadores que esbullan os cidadáns deste pobo secularmente maltratado. Cumple como cumplían os labregos servos que inda hai 100 anos pagaban os foros aos amos das terras que os condeaban a miseria até que morrían ou emigraban. Como morren agora os cidadáns máis desvalidos ou emigran os mozos e mozas a empezar por os millor preparados. Entra mentras vostedes enmeranse en mentir e enganar todo o que falla fai. Faga falla que é moito mentir e enganar a vosé. Estarrican o pescozo como galo no poleiro e outorgan iso sí medallas que levan o nome de Castelao. Pois é de Castelao aquela conmovedora e acusadora estampa cun pé que dicía: non son pastores que vayan a Belén, son labregos que van pagar os foros. Agora non son labregos os que pagan foros aos amos da terra. Para empezar, porque vostedes empurraron a clase labrega a extrema do exterminio e teiman na desertización do mundo rural. Os foreiros de Arestora no sono, en variada medida, todos os cidadáns do común, todos pagan foro aos amos dos cartos alleas, que para máis, cando lles convén, roubanllelos aos lexítimos donos como coas preferentes e as hipotecas. Os amos dos cartos pagados en impostos e contribucións abusivas polos de abaixo, que deberan financiar servicios públicos e sociais, pero que vostedes desvían dese destino para tapar os buratos negros da corrupta banca española e alemá. Vostedes son simplesmente os arrecadadores dos trabucos, impostos aos cidadáns reconvertidos en servos. Son os que cometen os atracos que ordenan os seus amos. Son vostedes cipaios aos servicios dos poderes que maltratan ao pobo que os pariu e dalles mantenza e até votos, como lles daban aos caciques denunciados e retratados por Castelao no seu tempo, o da primeira restauración borbónica, a precedente desta segunda que está Arestora a dar as boqueadas. Velaí a primeira relación de feitos. Velaí un boceto da faciana máis visível do Estado da Nación Galega que estamos a analizar e debater. Porén, por debaixo desa faciana máis visível e evidente, a que a xente percibe e padece na súa vida cotidiana, por debaixo, digo, están as claves que dotan de sentido a esta situación e permítenos comprendela e interpretala. Porque só se a interpretamos e comprendemos en profundidade, poderemos sentar as bases dunha alternativa real e efectiva para transformar esa realidade atroz e estarmos en condicións de resolver os problemas do común cidadán galego. Dunha alternativa que pasa por unha creva restauradora da democracia protagonizada polos propios cidadáns. Para empezar, este é, para nós, o debate do Estado da Nación Galega. Para vostedes non. Para vostedes é o debate do Estado da Autonomía, ou como diría Pilar García Negro, da autonemia. E ainda sei que oficialmente chamase debate de política xeral, ou sexa algo así como caldo de berzas sen unto. Non bromeo, as palabras non son neutrais e o léxico non é inocente. Porque este é o debate do Estado dunha nación, a galega, subsumida nun Estado que a nega, porque nos impón o dogma de fé de que nese Estado só hai unha única nación que chaman española. Impóñenos dogmáticamente que a nación ven definida polo Estado e non pola realidade histórica. Así a nación galega simplesmente non existe. E punto, que diría Fraga Iribarne. Murguía e Otto Bauer, por caso, eran estúpidos ignorantes. Fraga e José Antonio Primo de Rivera, sabios infalíveis. Empezamos ben. Digo empezamos porque nesa negación da nosa identidade como nación radica a orixe ideolóxica do secular calvario e da catastrófica situación actual padecida polo povo galego. Mas o grave é que vostedes, que dis que son galegos de nación, como dirían os ilustrados da Zoito, asumen a negación que fai o Estado da nación de vostedes, co que resulta que non son nacidos, nin ben nin mal, en Galiza. Non se consideran fillos dela.
Para vostedes Galiza é un simples territorio, como título noveno da Constitución, octavo, perdón. Cousa que constitúe un sinsentido en aberta contradición co feito de que un territorio é tan só a base física do asentamento do povo que o habita. Claro, un territorio non pode ser suxeito de dereitos políticos, só un povo pode ser tal cousa. Así teñen resolto vostedes o problema. Si Galiza é un territorio, o povo galego non existe ou un apéndice dese territorio que non pode ser suxeito de dereitos políticos, ou seja, de soberanía popular nacional. Baites, baites. Pero a cousa complícase máis aínda cando resulta que o Estado español, que domina e nega a nosa nación galega, resulta ser, á súa vez, un simples protectorado dun novísimo imperio europeo. A Unión Europea, que é un disfraz dun cuarto Reich alemán, eso sí, sin exército nazi polo de agora. Se considera que estou a disparatar, recoméndolles lean, ou voten unha ollada, a La Quinta Alemania, o recente libro do solvente xornalista Rafael Poch, Ángel Ferrero e Carmela Negrete. Un modelo hacia el fracaso europeo, reza o seu elocuente subtítulo. E si coidan que reducir o Estado español a humillante condición de protectorado é un delirio mental do Beiras, consulten a prestixiosos especialistas en teoría do Estado e demostrenlles vostedes que non constitúe unha abolición da soberanía das Cortes españolas a contrarreforma constitucional operada nun santiamén e pola porta de atrás hai agora 2 anos para someterense sen remusgar ao pacto fiscal imposto pola Merkel. Valente recital do famoso patriotismo constitucional español do que tanto fachendearan para acusarnos de traición aos que profesamos nacionalismos emancipadores fronte ao chauvinismo opresor deste Estado. Os traidores á Constitución foron vostedes, porque dende esa contrarreforma as Cortes non son soberanas para aprobar os orzamentos necesarios para atender as necesidades dos cidadáns, se os ingresos ordinarios non abondan e cómpre incurrir en déficit, pois que o pacto fiscal prohíbe ou restrinxe a ínfimas porcentaxes e máis por riba impón a prioridade de destinar os ingresos a pagar aos bancos a débeda pública e engendrada a súa vez polo rescate da corrupta banca especuladora. Recate feito cos cartos pagados en impostos polos mesmos cidadáns que agora aturan os recortes na sanidade, o ensino e demais servicios públicos e sociais para que o Estado poda pagar esa débeda pública aos bancos rescatados. Ou seja, os ladróns entran nunha casa, lévanse todo o que poden arrepañar, despois dilapídano e logo chaman a Garda Civil e os xuíces para que obriguen aos donos da casa na que roubaran a que lles repoñan o botín dilapidado. E se as vítimas do roubo queren acudir ao amparo da xustiza e non teñen os cartos que lles roubaran para pagar as leoninas taxas impostas polo ministro Gallardón, ficarán na situación de indefensión que a Constitución proclama que en ningún caso se pode producir. O patriota constitucional Gallardón aboliu pola súa conta impunemente ese precepto da súa Carta Magna, coa garantía de que o sicario do seu partido que preside o Tribunal Constitucional non lle vai enmendar a plana. E iso ao que vostede se refire, señor Núñez, cando di que Galicia cumpre. Non pensen que estou fora do tema neste debate, porque estou a deseñar o escenario político no que se desenvolve a actual traxedia do povo galego. Un escenario estruturado en 3 círculos superpostos de diámetros sucesivamente meirandes: Galiza, o Estado español e a Unión Europea. Nese escenario, o acontecer político galego está cada vez máis supeditado á gravitación das decisións adoptadas no centro da Unión Europea e repercutidas aquí dentro do centro do protectorado español. Recordarelle, señor Núñez, o que con outras verbas lle argumentaba eu cando da súa investidura. Se a nosa autonomía, nosa entre aspas, funcionase realmente como autogoverno do povo galego, a dinámica democrática debería operar de abaixo arriba. As decisións deste Parlamento da Xunta adoptadas en exercicio do noso autogoverno deberán ser respeitadas e asumidas primeiro polo Estado e logo pola Unión Europea. E ese sería o modelo funcional democrático. Mas funciona mesmamente ao revés. É a Unión Europea quen decide por nós e contra nós. Logo trasládalle a súa decisión ao goberno de Rajoy, quen ya la retransmite a vostedes para que acaten servilmente, mesmo se invade as competencias de autogoverno establecidas no Estatuto de Galiza. E incluso vostedes teñen a desvergoña política de invocaren reiteradamente esas decisións para eludiren as súas responsabilidades. Inútilmente, Bruselas dixo, Europa non sei que, hai que ser respeitoso.
Inútilmente, iso sí, porque medra cada día o descrédito de vostedes perante os cidadáns agredidos por esas decisións. Os cidadáns que vostedes, se erixiu un portavoz deles, estaban berrando no Parlamento, as portas fora, porque non os deixan entrar. Como mostra ben recente, velaía falcatruado o famoso tax list cometida pola Comisión Europea. Verdadeira operación de eutanasia contra o malferido sector naval galego para borrarlo definitivamente do mapa despois de 30 anos de acoso ao único complexo industrial galego potente e moderno. Ante esta enésima fechoría da Unión Europea, Almunia, Rajoy e Núñez practicaron o patriotismo constitucional español en favor das españolísimas Holanda, Dinamarca, Alemania e os seus asteleiros nas rías galegas do Báltico do Mar do Norte. Non lles importou que ese ataque violase a legislación fiscal española e até o mesmísimo Código Civil. Ou aínda máis recente exclusión da flota pesqueira galega do caladoiro mauritano, decretada tamén polo AUE. Se iso non é traición, só pode ser pusilanimidade de vostedes con corrupción e compromisos podres por detrás. Porque ninguna desas, de todas cantas decisións agresoras aos intereses galegos a outra Unión Europea teñen consistencia democrática. Porque ningún dos órganos das que proceden foron elixidos directa nen indirectamente por sufraxio universal dos cidadáns. Inda máis, porque eses órganos e os seus inquilinos son monecos do ventríloco que dicta as súas ordes dende detrás dos bastidores dese escenario. A ruín plutocracia financeira, especuladora, se non entenden de plutocracia, vexan vostedes a obra plástica de Gors, por exemplo, dos anos 20 e 30. Que dicta as súas ordes dende detrás dos bastidores dese escenario. A ruín plutocracia financeira, especuladora e astra delincuente que detenta un auténtico poder quase omnímodo. Agresións constantes ao campesiñado en política agraria, ao mundo mariñeiro en política pesqueira, aos traballadores asalariados en política laboral e salarial, aos pensionistas e recortes e roubos a prol dos fondos ladróns, ás pemes e ás familias a prol da banca que lles pecha as villas do crédito, ao conxunto do común cidadán co desmantelamento do cativo estado do medio estar e a conversión dos servizos públicos e sociais en negocio privado, e así seguido nun ronsel interminável. E as poucas veces que as directrices da Unión Europea son favorables, como en temas medioambientais, culturais ou lingüísticos de protección das linguas chamadas minorizadas, vostedes fan caso omiso delas, como adoitan facer coas sentencias judiciais que anulan as súas accións ecocidas ou etnocidas, mentras predican cínicamente o respeito á legalidade e ás institucións. En resume, a dinámica política que os seus amos impoñen e vostedes practican, lonxe de ser democrática e ascendente, e autocrática e descendente, baixo a camuflaxe dunhas institucións deseñadas como democráticas, pero progresivamente validadas de contido, exércese un poder autocrático, antidemocrático, antiautonómico, opresor e despótico. Mesmo están vostedes a operar coa súa maioría absoluta nas Cortes un auténtico proceso de constituinte, denunciado polos tratadistas e asociacións de xuristas demócratas máis solventes, mediante un regueiro de leis e decretos lei que consuman unha auténtica abolición das traves mestras e contidos cardinais da Constitución de 1978. E como un eco dese demoledor bombardeo esencialmente golpista, neste Liliput galego vostedes ametrallan a fráxil armazón do Estatuto de Galiza. Mesmo arremeten agora contra a autonomía das administracións locais e a funcionalidade das demarcacións judiciais no peculiar territorio galego. Non só incumplindo o mandato estatutario e o verbo da comarcalización das parroquias, senón convertendo o mapa judicial nun mapa mudo con oasis de cartón pedra e arremetendo contra os concellos para empobrecelos, esganalos, maniatalos e convertilos en meras oficinas de xestión cotián de recursos recortados e rixidamente predeterminados na súa aplicación. Abusando dunha maioría absoluta que obtiveron no 2011, mas que ben saben que non terían agora, suprimen polas malas a necesaria autonomía dos concellos e dos gobernos municipais consagrada na Constitución e no Estatuto. Non é nada de extrañar se venderon a soberanía das Cortes á Gran Banca Europea por unha cunca de herbellas. Pois agora o amo da Administración Municipal Galega xa é o Ministerio de Facenda, ocupado por un necio incompetente. O mesmo que fixeron coa autonomía das universidades, sometidas á chantaxe dese mesmo individuo. Iso sí,
todo o poder para as diputacións, que históricamente sempre foron, en as mans de vostedes, seguen a ser, as covas de caciques desaprensivos que denunciaban Castelao e os seus coetáneos da xeración NOS. É un retorno ao franquismo, sen Franco, combinado coa corte dos milagros valle-inclanesca. Nestas condicións, resulta evidente que xa non só o autogoberno do povo galego, senón a simples autonomía, son realmente inexistentes. Son só imaxes virtuais proxectadas nunha pantalla que oculta unha constante acción de exterminio económico, social, cultural, ambiental e político do noso país. Vostedes actúan aquí como os parásitos, sexa no mundo animal, no reino animal ou no vegetal, que resultan tanto máis letais canto máis fame padece ou menos nutrientes recibe o animal ou planta parasitados. E coa fame que empeza a inzar e as espeluncas da pobreza que están a se agrandar nas clases traballadoras e a maioría social deste noso país, de seguir así, o partido parasitario acabará por matalo de vez. Dixera eu ben antes de voltar a esta Cámara que a Xunta de vostedes era unha brigada de demolicións. A vista dos resultados da súa actuación, rectifico, é un comando especial de exterminio. Vostede, señor Núñez, pasará as crónicas, que non a historia, como o enterrador. Mas un enterrador frustrado, porque este país é inmorredoiro, como diría don Ramón Otero Pedrallo, meu venerado mestre. Un país geográficamente insólito, onde o eixo das variacións non vai de norte a sul, como na zona templada do planeta, senón da montaña ao mar, como no verso de Cabanillas. Un país a prova de lumes e de xenocidios, dondo e macizo, mesmo xeolóxicamente o máis antergo da península, bloque hercinián de granito e xistos que até ficou incólume dos cataclismos terciarios que bateron Nil e só fixeron bascular formando a maravilla das rías atlánticas. Como dixera Castelao, os amos que vostedes serven son uns imperialistas fracasados. Mas ainda así, claro que vostedes son de estragos, a esgalla. Por iso compre desaloxalos canto antes dos habitáculos do poder que efémeramente ocupan. A razón de ser das precarias institucións do goberno tan só autónomo actuais teñen dous fundamentos. O primeiro é o exercer a expresión, garantía e defensa de identidade deste povo como nación proclamada no seu himno oficial, do seu dereito como suxeito político dotado de soberanía, dos seus valores e patrimonio identitarios propios, tanto naturais como culturais, antropolóxicos e lingüísticos, e máis dos dereitos e liberdades dos seus cidadáns todos, sin distincións. O segundo é conquerir, preservar e millorar o benestar material, cultural e social da cidadanía galega toda, que só será realidade se ese benestar disfroita a maioría social e non só unha minoría privilexiada. Abonda repasar a acción política de vostedes para resultar evidente que non só vostedes non son leais a esas dúas ordes de fundamentos das institucións autónomas, senón que de maneira descarada vostedes utilizan o poder contra a natura, contra a identidade deste povo, tentando erradicar a consciencia dela no imaginario colectivo, contra a súa autoestima e dignidade, tentando convertirlo nunha grea de servos, contra os seus dereitos e liberdades, tentando reconvertir os cidadáns en súditos e mallar niles se resisten ou arrepóñense, contra o seu benestar material, tentando destruir o tecido productivo, exterminar os non asalariados e autónomos e condear de por vida o paro ou a precariedade aos asalariados, contra o benestar social desmantelando ou mercantilizando os necesarios servizos indispensabelmente gratuitos, contra o mundo da cultura, tanto autóctona como universal, póndolle asedio para que morra por inanición. Só lles falta calificar de arte degenerada, como fixeran que vostedes se cadra non saben, pero non si, toda a creación literaria, musical, pictórica, escultórica, arquitectónica ou artesanal de quen non faga pastiches ao gusto dos chimpancés, contra a ciencia e a investigación aplicando o bárbaro aforismo celtibérico de que inventen outros para condear o exilio exterior ou interior a mozos e veteranos, homes e mulleres de ciencia, porque un país descerebrado é o ideal para a barbarie no poder, contra os ricaces e sensíveis ecosistemas agrarios e mariños para convertir o territorio galego nun ermo a repartir en retrincos trazados a tiralíneas entre os seus amos como nos países subsaharianos ou Katanga.
Vexamos someramente o impacto das súas accións destructivas nalgúns niveis e andares cruciais da armazón da sociedade e das institucións galegas. Encetemos o repaso por este Parlamento. Nos 20 anos de presencia miña anterior nesta Cámara, que incluen os tres lustros da chamada Era Fraguiana, nunca vireu, nen padecéramos os deputados da oposición, un tan descarado sometemento deste Parlamento e dos seus órganos reitores aos arbitrarios dictados da Xunta e do Partido Popular. O Parlamento fai o que a Xunta quere e como a Xunta queira. No ano que levamos de legislatura, nunca foi aceptada ninguna petición de comparecencia de ningún conselleiro ou conselleira formulada pola oposición. Comparecen cando lle espeta e por riba acumulando as peticións da oposición pendentes para inutilizalas. Tampouco o presidente da Xunta agás nunha soa ocasión en todo o ano. Xa pode afundirse un sector ou empresas estratégicos da nosa economía, espoliárennos e desaparecer as caixas de aforro, dispararse o desemprego en cifras exorbitantes, contárense por milleiros os cidadáns estafados por as preferentes ou botados das súas viventas ou vinte imperio, descubrirse públicamente a corrupción e financiamento ilegal do PPG ou as súas inexplicadas amizades perigosas con narcotraficantes, acontecer a catástrofe ferroviaria de Angrois, etc., etc. Nada. O señor Núñez, impávido, non sabe, non contesta. Non sae do seu tobo. Por riba, cando ineludibelmente ten que someterse ás preguntas da oposición, non só non dá resposta ninguna, non só minte e contradícese cada vez, senón que se erixe il en inquisidor dos parlamentarios que lle fan as preguntas, sin que a presidencia da Cámara o chame ninguna vez á cuestión, xa non digo a orde. Mas nun inaudito exercicio de cínica soberbia, reclámanos a nós respeito ás institucións. Vale. Este Parlamento está convertido nunha oficina de trámites, onde as iniciativas que chegan do Goberno para seren debatidas saen prácticamente tal como entrarán. E cando son da oposición, rexeítanse prácticamente todas, tanto en pleno como en comisión, e xa se contan por centos. Vostedes, na práctica, neganlle esa representación desta Cámara a todos os cidadáns que non nos votaron a vostedes. Para vostedes non existen como votantes, por tanto, non son cidadáns. Mas, simultaneamente, vostedes predican o consenso. Enténdase ben. O consenso consiste para vostedes en que os demais digamos amén ao que vostedes propoñan e impoñan. Mesmamente como os contratos de subministro eléctrico de gas natural, por caso. E se non pasamos polo aro, daquera somos os do non. Claro está que perante estes aldraxes os dereitos dos nosos representados, algúns indignámonos e revirámonos. Daquela aplícasenos un rexime disciplinario propio dunha institución penitenciaria. Se nos arrepoñemos, castígasenos de diversas maneiras. Impónsenos o vocabulario que vostedes escollen e que nos prohíbe utilizar adxetivos que figuran como tais nos dicionarios, porque vostedes deciden que faltan ao respeito ou a hipócrita boa educación nacional católica rediviva que Bert e máis vostedes queren volver impor. Astra se cadra con lavazada se non falamos la lengua del imperio, nen comulgamos con rodas de muiño. Chámasenos a orde mentre os seus faltan a orde impunemente. Vótasenos do pleno, mesmo cando unha deputada nosa é insultada na súa condición feminina por un dos seus machistas e arreponse a presidente que é muller expulsa agredida no canto do agresor. E logo está o réxime carcerario das visitas, que aquí son os cidadáns convidados a sesións polos grupos parlamentares da oposición. É sabido que nos cárceres, se o preso ou o seu visitante non se portan ben, suprímense o preso as visitas. E aquí primeiro tentouse convertirnos os deputados en policías dos visitantes. Mas como non aceitamos, castígasenos non podéndonos convidar a ningún cidadán cando nos portamos mal. E análogo rexime disciplinario tentase aplicar nesta Cámara aos traballadores e traballadoras, como no caso das traballadoras da limpeza maltratadas pola empresa privada coa que o Parlamento contratou e externalizou ese servizo. Podrán pensar os cidadáns que me escoiten que estou a falar de cousas internas desta casa que a eles non lles interesan. Iso é como vostedes pretenden, que pensen os cidadáns que o que ocurra dentro desta Cámara é cousa dos políticos, que ademais somos todos iguais e que ao cabo o Parlamento non vale para nada. É a maneira de criar as condicións axeitadas para poder convertir un réxime formalmente democrático nunha tiranía.
e é coñecida, con precedentes historias moi tráxicos. Por iso quero alertar aos cidadáns, inda risco de que algúns non me comprendan. Na política, compre facer unha honesta pedagogía tamén. Que tildarán de demagoxia vostedes, os auténticos demagogos, claro. Por moi inútil que poida considerarse, eu nunca renunciarei a tentar facelo. Por iso me indigna, cando se impatrañas dende aquí, e torreo da xente do común. Isto polo que respeita a institución sobranceira de todo o regime democrático, a Cámara de Representantes dos Cidadáns. Mas está logo o eido fundamental, que é a sociedade civil, ou sociedade sin máis, a enorme agra aberta onde as xentes viven, traballan, se as deixan, sofren e disfroitan. As xentes do común que nos outorren o seu voto para que resolvamos os seus problemas, vostedes no goberno e nos na oposición. En condicións normais, deberamos todos asumir que uns e outros representamos concepcións e intereses diferentes e mesmo contrapostos de diferentes e mesmo contrapostos segmentos da cidadanía. Niso consiste a dialéctica democrática. Mas dúas cousas deberán estar claras. A primeira, que a razón e o coñecemento están repartidos entre uns e outros. Non están só dunha banda e inexistentes da outra. A segunda, que a vostedes corresponde gobernar e pola mesma se ubicaren se os éxitos se acertan, mas tamén apandaren que os fracasos se erran. Pois non é así. Sei que a vostedes son sábelo todo e non sábelo nada. E sei que se a realidade social é un fiasco e unha traxedia, vostedes non teñen responsabilidade ninguna, porque todo é culpa dos que gobernaron antes, a famosa herdanza, esquecendo a mantenta que antes tamén gobernaron vostedes, non só na legislatura pasada, senón durante 27 dos 32 anos que levamos de autonomía. Vostedes son especialistas en estar en no goberno e na oposición simultaneamente. No goberno para teren o poder e faceren o que lles pete con il. E na oposición para acusaren dende o goberno a nosa oposición de todo canto mal padecen os cidadáns. Mas a realidade é a inversa. Vostedes son os responsáveis dos resultados da acción de goberno realizada durante as 6/7 partes do tempo que levamos de autonomía. E os resultados están á vista e os cidadáns son os paganos do fiasco. Denunciar eu aquí cando da súa investidura hoxe fixo o segundo discurso de investidura, parece ser, o espolio que están, porque ademais desdixo do anterior, claro, porque hai que investirse outra vez, como a guerra das investiduras do Enrique IV de Pirandello, o espolio que están a padecer no noso país e no noso povo nos diversos eiros da súa realidade. Non teño tempo para facer unha relación de agravios que sería tan interminável como a famosa lista de Don Giovanni, só do que aquela de mulleres violadas, e aquí dun país violado todos os días. Só algunhas mostras moi actuais. No espolio enerxético, hoxe rematou o prazo para recurrir o Real Decreto 9/2013, devastador para o noso sector eólico, no que fomos vanguarda até que chegaron vostedes. Foi recurrido por diversas autonomías. Por vostedes que eu saiba, non, falo dunha comisión. Pero danlle 700 millóns de euros a gas natural fenosa para un suposto plan inversor que constitúe unha estafa monumental, dito por técnicos asesores da propia Xunta de Galicia, que desaconsellaron. Como foran estafas o plan Mega e o de electrificación rural. No exterminio do Compreseñado, con vostedes na Xunta, fecharon 4.500 explotacións agrarias máis, mentras Galiza gasta cada ano 900 millóns de euros en importar alimentos que se podían producir aquí. E alimentos lácteos é un fracaso ruinoso de vostedes por poñeren ao frente a dous incompetentes tenentes da alcalde seus no canto de persoas competentes. No exterminio das clases traballadoras asalariadas, xa son perto de 300.000 os desempregados e casi 125.000 sen recibir en prestación ninguna. Empresas sen problemas nas súas vendas están paradas e cos traballadores despedidos, como Tesolar ou Alfageme. Ao sector do automóvil denonlle 45 millóns en axudas, pero despide ou suspende contratos a centros de traballadores e deslocaliza auxiliares. Empresas que acuden a concursos públicos con temerarias ofertas á baixa, logo despiden ou escravizan os traballadores e con cartos públicos. No torpedeo do ensino público en todos os niveis e o roubo a mocidade do seu futuro. En 4 anos 500 millóns menos para o ensino público, pero 1.000 millóns en 4 anos para o privado concertado, incluídos os centros que se crean por sexo. A obsesión do sexto mandamiento sigue aí. A mitad dos titulados universitarios foronse por fora de Galiza nos últimos anos e só no 2012 abandonaron o noso país 2.100 mozos e mozas de entre 20 e 34 anos cada mes. Desmantelan o ensino na Galiza rural pechando aulas e colexios. O decreto de comedores malla nas familias.
Empezar por minoristas e o resto. No asedio por fame ao mundo da cultura, ningún sector nen colectivo están a salvo, mentres dilapidan 9 millóns de euros o ano no mausoleo fragueano do Gaiás, que tamén será esa unha herdanza do bipartito, digo eu. No ataque racista e clasista ao noso idioma, trata tan peor que a un idioma estranxeiro. E recrudecen o bello complexo diglósico de que o galego só val para falar coas vacas. Co patrimonio cultural, a Xunta actúa ao servicio de grandes empresas ás que o noso patrimonio importa e un nabo, só os seus lucros. Pero iso non é un auténtico etnocidio? Na demolición da sanidade pública, a sinistra historia do novo hospital de Vigo, un atraco aos cidadáns, vai custar 4 ou 5 veces máis do previsto, en cartos entregados ás empresas encargadas do hospital, que logo nos cobrarán de novo as arcas públicas. Van convertir en negocio privado servicios de alta tecnoloxía dos Sergas, con coste de case 100 millóns regalados de cartos públicos. As xubilacións forzosas só se repoñen unha de cada 10, pero teñen vostedes o cuallo de tramitar unha lei chamada de garantías sanitarias que é todo o contrario diso. E logo, o ecocidio. Incendios como se estivésemos en guerra baixo bombardeos. Contaminación do aire, os ríos e as rías que levan vostedes 30 anos sin atallar. Barra libre aos destructores das costas. Carencia de ordenación territorial. Código que abonda para convertiros a vostedes en reos de crimes contra o benestar, a cultura, os recursos e o patrimonio natural dos cidadáns galegos. Vou rematando. Perante esta dramática e desesperante situación, porque como vostedes viven en habitáculos escuros, non palpan, non perciben a desesperación da xente. Da xente normal. Os dramas das casas. Na nosa aldea, na miña aldea. No concello. De que fala usted, Juan Centella? Perante esta dramática desesperante, a situación engadida á corrupción e descomposición moral do seu partido, da caste política que constituen e das institucións todas do actual rexime, incluída a Casa Real e a xerarquía eclesiástica, a maioría social deste país xa non creen vostedes nen nos seus gobernos, nen nas súas maiorías parlamentares. E as consultas de opinión poñen en evidencia con porcentaxes que en rigor deslegitímanos por completo a vostedes. Conservan legalmente a maioría das cortes en esta Cámara porque lle deron os votos no seu momento. Mas están deslegitimados porque enganaron, trucaron o mandato electoral, están a facer o contrario que prometeron. E se houvese agora eleccións, vostedes e Rajoy saben perfectamente que as perderían. Fan a proba. Se están tan seguros, ousen convocalas. Mas o estado de ánimo e actitude dos diversos sectores cidadáns é diversa, primordialmente de dous tipos. Os que se sinten impotentes, desesperan e se resignan, e os que se arrepoñen, autoorganízanse e combaten fronte a tanta barbarie no poder. Os primeiros veñen ser cidadáns pasivos, non a vontade, senón por falla de esperanza e de alento. Os segundos son activos, os que con todo coraxe exercen como cidadáns libres, por moi improbable que consideren vencer e por moitas batallas cívicas que perdan. Deses está a vir a maré de rebelión cívica que acabará co poder ignaro e autocrático de vostedes. A eses queremos nos reiterarles o noso apoio solidario, o noso compromiso de combate democrático con eles dentro e fora desta Cámara, e aos demais chamalos a unírense aos que combaten a ruindade do poder actual, e a todos asegurarles que hai esperanza, porque hai alternativa á actual barbarie. Pondal escribir aquilo de que a luz virá para a caduca Iberia dos fillos de Breogán. Non aspiramos a tanto. Inda que sempre o nacionalismo e a esquerda galegos foron un faro de Fisterra alumeando tamén cara adentro e non só cara océano. Dende rebelión agrarista ao sindicalismo anarquista. Dende Rosalía a Manuel Antonio e Ferrín. Dende as Irmandades da Fala ao partido galeguista de Bóveda e Castelao. Dende os represaliados e exterminados na Guerra Civil, a UPG, o PSG e todo o que veo despois. Pero tamén o Partido Comunista de Galicia, as Comisións Obreiras e as Comisións Labregas Nacionalistas. Dende todo eso que ocorreu, nós estamos certos de que os cidadáns sempre acaban por derrotar os tiranos de calquer caste. E que a cidadanía galega mobilizada e ben artellada será o motor dunha creba democrática coa podrecido rexime actual, non só no recinto político galego, senón solidariamente co dos demais povos no ámbito peninsular
que Espriu denominara poéticamente la pell de brau, a pel de touro, e aquí de touro de caste rubia galega, naturalmente. E ahora a cidadanía exercente como tal, e ahora a soberanía popular no sentido propio da palabra, e ahora da reconquista dos dereitos e liberdades cívicas e políticas efectivas, e ahora de asumirmos os principios e a práctica dos valores republicanos, e ahora da rebelión cívica como motor da nosa emancipación, e ahora dunha creba democrática con este rexime putrefacto, como cantaba a mocedade do meu tempo fronte ao franquismo: con Franco venceremos nós. Moitas grazas.